A edición número 62 da Feira do Viño do Ribeiro vai converter Ribadavia os próximos 1, 2, 3 e 4 de maio no epicentro da gastronomía e o enoturismo de Galicia. O evento, impulsado polo Concello de Ribadavia e o Consello Regulador da Denominación de Orixe do Ribeiro, chega a súa edición número 62 como evento referencial no panorama vitivinícola. A feira permite trasladar a historia do viño do Ribeiro, edade o máis antiga de Galicia, a Galicia do século XXI. Vamos a ter a 62 edición da Feira do Viño do Ribeiro, un evento que para nós é fundamental por varias razóns. En primeiro lugar, porque nos permite promocionar e difundir os nosos viños e o bo traballo que se fai na denominación de orixe Ribeiro para ter un produto maravilloso que este ano está a ser referendado por moitísimos premios e recoñecementos, pero que ademais nos permite tamén sentirnos orgullosos do noso territorio, nunha vila como Ribadavia co seu patrimonio histórico, a súa fermosura e esa maridaxe perfecta que ten co viño do Ribeiro. Nos agardamos que esta fin de semana teñamos unha afluencia masiva de visitantes a Ribadavia, pois será un contexto moi bo con esta ponte festiva e estamos seguros de que un ano máis a Feira do Viño Ribeiro vai a ser un éxito. Temos este ano como novidade o pregoeiro Alejandro Blanco, que será o pregoeiro presidente do Comité Olímpico Español, será o pregoeiro oficial da Feira do Viño Ribeiro. Volvemos a ter unha zona gastronómica con restaurante, hai 25 bodegas que participarán cos seus postos para poder degustar os seus viños e a cata popular, que xa é unha cata tradicional na que se outorgarán despois os premios e os recoñecementos aos mellores viños desta edición número 62 e, en definitiva, tamén moitísimas actividades paralelas xa consolidadas ao longo dos anos, como show cookings, tren do viño e actividades para conciliación, para que as familias poidan visitar a feira e os nenos e nenas teñan actividades paralelas e non teñan que estar exclusivamente no recinto da Feira do Viño. A Feira do Viño xoga un papel imprescindible na difusión e promoción dos caldos do Ribeiro, pero tamén como espazo de orgullo do bo facer na comarca. A Feira do Viño é o escaparate dos viños que se fan no Ribeiro. Como comentei antes, este ano é un ano, levamos xa non este ano, uns cuantos anos que estamos tendo moitos premios, sobre todo internacionais e nacionais tamén, o cual demostra que a xente do Ribeiro, as adegas, incluso os viticultores, porque sin eles tampouco sería fácil facer viño, están facendo as cousas moi ben, estáse nos dando a conocer fora do que é o Ribeiro, bueno, que é unha alegría para nós que se nos recoñeza. Ya a Feira do Viño simplemente é unha das formas de dar a conocer o Ribeiro e os viños. A oferta enogastronómica da feira, sumada ás datas elexidas o 1 de maio e festivo nacional, anticipa unha moi boa participación. Pode ser a porta de entrada de futuros visitantes que desexen adentrarse e gozar da comarca. O Ribeiro é viño. Bueno, é viño e moitísimas cousas máis. Non me farto de dicilo, non só é viño, o viño tamén é arte. Temos turismo, temos un montón de historias e o viño está íntimamente ligado a todo eso. Entonces, o que ven non só ven a tomar viño, ven a tomar historia, porque históricamente somos unha das máis antiguas de España. Claro, o viño tamén ves a evolución que tuvo nestes montón de anos que levamos aí e que, bueno, que demostra que o Ribeiro que o está facendo moi ben. Entonces, eu invito a todo o mundo que veña a conocernos, que somos os grandes desconocidos. E isto, vamos, aunque sea a feira, só é a porta de entrada. Despois tú podes vir pola túa conta e descubrir que non só son os viños da feira, sino outros que están por detrás, que son tan bons como os que van a estar aquí, que non son todos por as limitacións de espacio, pero bueno, que son boísimos todos. Os ribeiros chegan á súa feira cun dos mellores palmarés da súa historia, 50 premios este ano 2025 e máis de 100 en 2024.
É un momento especialmente doce para os viños da denominación de orixe, que presentan un palmarés extraordinario, atesorado ao longo de 2024 e mesmo do que vai de ano. Desde que comezou 2025, os viños Ribeiro suman xa 50 medallas obtidas en 4 dos concursos máis prestixiosos. Estes recoñecementos reflicten non só a excelencia dos viños do Ribeiro, senón tamén o compromiso das adegas e dos viticultores coa tradición, a innovación e a identidade do noso territorio. Os viños recoñecidos pola súa capacidade para transmitir a esencia dun viñedo centenario destacaron nos escenarios internacionais, onde a denominación de orixe Ribeiro érguese como a denominación galega máis premiada en varias competicións, confirmando a súa posición de líder en calidade e evolución continua. Unha reputación que se mantén tamén no 2025, pero que quedou reflectida con claridade nos numerosos galardóns colleitados no 2024. Esta sólida e renovada presenza en concursos de altísimo nivel demostra a calidade do viño do Ribeiro e que cada novo ano reafirma o seu compromiso coa calidade e a autenticidade que caracterizan unha tradición de máis de 2000 anos. Así, a Feira do Viño do Ribeiro deste ano non só será unha mostra dos viños que triunfan en todos os continentes, senón tamén unha celebración das raíces e da paixón que contén cada botella de viño desta emblemática rexión. A Deputación de Ourense colaborou co Consello Regulador de Denominación de Orixe Ribeiro para apoiar a digitalización do rexistro vitivinícola. Desta forma, o Consello poderá xestionar información actualizada sobre as máis de 17.000 parcelas que conforman a denominación, o que facilitará o desenvolvemento e modernización do sector. En prácticamente 4 meses, esta aplicación será realidade, co cual todo o mundo podemos intuir que todos vades a ter pois unhas ferramentas evidentemente moito mellores, non? Para todo tipo de cuestións, desde o que é a xestión da propia información por parte de cada un, pero dende logo tamén en cuestións importantes como eu pensaba, non? No cambio de propiedade, no cambio de titularidade, na cesión, no acordo, no arrendamento, na recuperación, e evidentemente nos van a dar todas as facilidades, porque a veces o que nos tira para atrás pois é precisamente esa falta de información. O presidente provincial, acompañado pola presidenta do Consello Regulador do Ribeiro, Concepción Iglesias, alcaldes da zona, viticultores e bodegueiros, percorreron viñas en Barxalonga, Beade, onde o responsable informático, Antoni Antés, explicou aos asistentes o funcionamento desta aplicación digital, que é a primeira vez que se implanta nunha denominación de orixe galega, tras o seu éxito en zonas vinícolas de Cataluña. No actual mandato, a institución destinou máis de 200.000 euros ás 4 denominacións de orixe para promocionar os viños ourensáns. La ruta do Viño do Ribeiro inicia este 2025 con el objetivo de incorporar nuevos socios a los algo más de 50 con los que cuenta en la actualidad, pertenecientes a diferentes sectores, entre otros las bodegas, que son predominantes, pero también la hostelería con hospedaje, restaurantes y cafeterías, también diferentes servicios turísticos, balnearios, concellos adheridos y el propio Consello Regulador. Se trata de ampliar la oferta para incrementar el número de visitantes que se acercan a lo largo del año a conocer esta denominación de origen y disfrutar de las actividades que se desarrollan organizadas desde la asociación o por parte de los distintos sectores asociados. Ahora, una docuserie de 5 capítulos abordará con detalle las diferentes etapas de la historia de la comarca vitivinícola. Lleva por título Ribeiro, o Pouso da Historia, y su estreno está previsto para el próximo 30 de enero en el Teatro Principal de Ourense. Hace 2 años, la Ruta do Viño presentaba otro trabajo, el documental O Camiño do Viño e Historia dun Arrieiro.
La nueva propuesta, rodada en 2024, aborda con detalle las diferentes etapas de la historia de la comarca y la influencia del vino en ese recorrido histórico. Y al igual que sucedía en el anterior, también estarán presentes historiadores, adegueiros o enólogos.